Bueno, o acordeón sí que xa tocaba cando era máis novo, cando tiña 18 anos. Pero despois non mirei máis por eso, está... Mais agora desde que me jubilei, xa hai 30 anos que me jubilei, 75 anos, teño 95, xa hai 30 anos. Desde eso sí que xa tiña máis tempo para tocar. Sí, algo acordábame, agora algo nil toco, pero 2 ou 3 piezas toco así. Ese é máis difícil que este, para tocar. E os acordeóns que tendes vos, que son todos, son como aquilo ou como estes, os acordeóns que... Nós somos de diatónico, Son diatónicos. De botón, sí. Sí. Pode tocar ali unha pieza ou dúas. Se queredes unha, toco aquí agora, pero... Claro. Eu tiño como unha jota. Ese era aí no pueblo, había un que tiña unha máquina de fotos e quitábamos. Pois íbamos a fer ali unha festa, tocar algo e bailar. Cando era de brao, foiase fora. Había moitos acordeonistas así que tiñan acordeón, así tamén por aquí. Entonces, pero de inverno sí que tocábase nas casas. Bueno, a pandeireta tamén a tocaban algo, pero non había así xente moito que tocase. Porque case todos os bailes eran de acordeón, porque había outros acordeonistas que xa tiñan un acordeón grande e tamén viñan a fer bailes. Onde tiñan moza levaban o acordeón. Non viñan ganando, viñan para divertirse. O primeiro comprara yo un aí do pueblo, nesa parroquia do lado, que tiña 2, eran dun tío, e un vendeu-mo a min. Valérame 300 pesetas, era barato. Bueno, tamén eran caros os cartos, non había. Por lo menos 10 ou 11 uso, pero así, todos así de afición tocaban. Había moitos que tocaban, hoxe non hai, pero daquela había moitos. Só que onde tiña moza non quería tocar, porque senón non quería bailar. Eu, cando faiamos aquí baile, había aquel fiscornio que había ali, entonces, cando queríamos fer baile, eu daballe unhas tropetadas con aquel fiscornio, e a xente sentíase desde lonxe, e xuntábase xa enseguida. Cando tal, xa estaba todo cheo de xente para fer a festa. Solo con sentir a trompeta, se di, non, hoxe vai haber festa. O acordeón non sentían, entonces con aquilo anunciábamos o cheo.
muñeira non os dedos nin funcionan. Non, eu gustaba máis o agarrado. Porque o solteiro é máis traballo, entón... Eu, de 12 anos, meu pai xa me aprendera a bailar. Xa bailaba, de 12 anos. Sí, paso doble, de todo, jota, valses, rumbas, había de todo. O tango, se cada pouco lo sabía, non, porque era malo de bailar. Estaba prohibido daquela, non se podía bailar. Nunha orquesta non podían ter unha animadora que fora muller. Non as deixaban subir ao palco. Únicamente se poñían pantalón, pero non podían ir ao palco. Pero quen controlaba eso do...? Eso era os curas. Os curas eran os que non querían que as mulleres... Houve un cura aquí que non quería que houbera festa cando a misa. Pero, despois, eso foi un ano ou dous, e despois tuvo que cambiar. E chamaba a atención nas romarías ao que bailaba o agarrado. Pero ás veces levou nas narices. Dixelo, eu só bailo que a miña muller, ven vostede prohibir de que baile que a miña muller. E despois, cando veo o cura, que agora xa morreu, que era de cando a min, o primeiro semana que veu, para aquí de cura, xa trouxo os gaiteiros da Santa Eugenia e fixo festa na casa. Dixo, que é ese de non fer festa? O outro non quere festa, pero eu quero festa. E aquel fixo festa, fixo comedias, fixo 50 cousas. Dicía, eso tamén é religión, a música tamén é religión, dicía. Bueno, pois non había tamén quen se dedicara moito a xuntarse así, a ver a orquesta co acordeón de botos. Entón, había outros que tocaban o piano, tocaban ben, entón formaban ese grupo así. Non era porque non se pudese tocar co de botos, pero nunca se fixo ningún grupo con ese acordeón. Porque tamén, como non podías tocar todas as piezas, claro, como abrir entón a cerrar outro, era máis complicado. Ainda é hoxe. Non, claro que ainda será hoxe. Bueno, había un que era de aí dunha parroquia do lado, foise para Venezuela, aquilo era o que mellor tocaba. Como lle chamaban? Serafín. Onde iba? En Ourense había vender, pero houve un aquí no Carballiño que faía os acordeóns. E faía os a pianos, os grandes, e faía os pequenos. Pero despois foise para Vigo e montou alá o negocio. E despois había que ir a Ourense. Quen era ese que foi a Vigo? Francisco Beiga, chamabas. Francisco Beiga. Tiña bicicletas e tiña acordeóns. E faía así. Como aprendeches o acordeón? Non, aprendino así da miña cabeza. Quedaba máis cancións e despois iba mirando. Mi madre.
tocar aquela muñeira que máis ou menos aprendín cando estive contigo, estaba salía, e dixen, esta é unha peza bonita para tocar este día, que me chamamos a Manolo, e de paso que quede xa para sempre. A muñeira del obreiro. Agora tens que mirar a ver se tocamos ben ou non. A ver que tal xa. Tamén o batido non salirá. Vamos! 1, 2, Roba la pam, pam, pam.